Hola, estamos aquí, a maioría dos participantes neste Os proxecto. outros quedaron na casa porque chovía e non querían vir. Somos de terceiro, da iso. Estamos facendo o proxecto de vidas mariñeiras. Todos aprendemos moito deste proxecto, Sí, a da verdade. grabación, para non ter vergoña cando tes unha cámara diante, saber falar con fluidez, a traballar en grupo, aguantar o Traballar en micro. grupos tamén. Si aquí temos a noso micro, Saber que estivo dirixir. moito tempo, Levar o agarrando así, trípode que tamén. sabemos que é un traballo moi costoso, conta. Saber dirixir as cámaras e os botóns e todo. Foi divertido. Temos a directora, a subdirectora, A subdirectora, eu fun cámara, o maquinó, Por exemplo, grabamos nas mirandas, que menos mal que grabamos antes de que callara o barco. Fixemos entrevistas e iso. Que moi aunque ben. trate sobre un tema, ten moitas outras cousas, exemplo, Claro. documental, que podes aprender, se ves a velo o 19 de diciembre no Teatro Xofre.